Bueno, pois hoxe imos ver como se fai unha masa para a quiche. A quiche, para quen non teña esta palabra no seu léxico de receitas, non é outra cousa que é un termo francés que se usa para unha tarta salgada. Suele levar unha base de masa quebrada e logo ten un recheo que leva verduras, pode ser moi variado o recheo. A única cousa de facer unha quiche en produtos de orixe animal é non usar ovo e non usar manteiga, claro. Entón temos aquí o aceite, que son 50 gramos, bueno, o normal nas masas, non? Auga, 65, e logo na receita que sigo puñan 200 gramos de fariña. Eu sempre poño un cuarto do total que me indiquen de fariña, que suele ser de espelta a que preferimos, pero sempre lle meto un cuarto de fariña de garabanzo, sí? Queda máis xugosiña, con moito máis sabor. A parte disto, o garabanzo mesturado ca auga, de feito, é un dos sustitutos naturais do ovo. A quiche normalmente leva bastante ovo, leva ovo na masa, leva ovo no recheo. Bueno, pois temos que engadir a esta fariña un pouquiño de sal, e o primeiro que imos facer é cunhas varillas mesturar ben as dúas fariñas e o sal, os elementos sólidos, va. Despois imos engadir o que é a parte líquida, o aceite, e máis a auga. Xa puxen o aceite e agora vai a auga. Non a vou botar toda, porque ás veces pásome, porque no tipo de fariña pois vai moito en como che quede a masa. E se botas toda e che queda líquida, logo estropeache todas as proporcións, porque empezas a botar máis fariña, tes que corrixir tamén de sal, etc. Bueno, pois vamos ver como vai quedando. Primeiro voulle dar unhas voltiñas ca varilla para non pringarme moito, e cando máis ou menos teña unha consistencia que vexo que empeza a atrapallarse un pouco a varilla coa masa, aí sí que xa meto os dedos. Non hai que amasar moito, é máis que nada xuntar ben os ingredientes e despois acabar facendo unha bola, como veredes. Bueno, pois aquí estamos amasando pouquiño. Non lle botei toda a auga, nin me parece que lle vai a facer falla, pero bueno, pouca deixei, o sea, deixei nada, un jurruchiño de nada. Bueno, un poquinho máis lle vou meter. Ahora, simplemente, o que quero é todo isto que está no fondo integralo nesta bola. Unha vez que o teña, pois vou facer unha boliña así, e vou no meter tapadiño, pois por exemplo cun paño húmido ou un plástico dos que aproveitamos, desas bolsiñas de conxelar, que as reutilizamos, pois tapámolo e metémolo no frigo media hora. Bueno, mentras está a nosa masa repousando na neveira, o normal é aproveitar para facer o recheo. E agora doume conta de que non teño as espinacas, porque para min a combinación ideal, a máis sabrosa que fixen de todas as veces que fixen quiche, é unha ceboleta, que non me queda e por tanto vou usar unha cebola morada porque é máis suave de sabor que a cebola clásica amarela, un calabacín ou cabaciña e unha cenoura. Gústame moitísimo como queda ca espinaca. Bueno, pois xa foi unha horta, trouxen as espinacas, non lle vou poñer todas esas, pero collinas porque xa me sae pola porta do invernadeiro, entón hai que comelas. Están boísimas. Temos aquí a ceboliña picada, a cenoura rallada, a cabaciña, ou como decimos en Castrapo, o calabacín, tamén picadiño. E agora nada, metémolo aquí nesta sartén, que xa vedes que está o aceite a punto, e dentro dun pouquiño enseñovos como vai.
Imos regulando a temperatura, cando poñemos un elemento frío, ás veces hai que subir un puntiño, igual que despois hai que baixar ese puntiño cando xa está todo, como agora que hai que cociñar tamén de ouvido, non? Empezaba xa a facer moito ruido, baixamos un xis. Agora movémolo un pouquiño. O lume está como ten que estar, nin moi alto nin moi baixo. Moi alto vaise nos pegar, vaise estragar, e moi baixo pois tampouco vamos conseguir que isto se coza. Agora vou no tapar porque así os propios vapores das verduras van facer que se faga antes. Non importa moito tampouco que quede a medio facer porque isto vai ir ao forno. Bueno, hai quen me di que traballo moito na cociña. En realidade é cuestión de organización e de improvisación tamén, ás veces, non? Según o que tes... Agora, por exemplo, teño este montón de okara porque onte fixen tofu, que de feito subín o antronte, creo. Bueno, subín esta mañá o vídeo de como facer o tofu. E que fago con toda esta okara? Bueno, unha pouca vai na levar a quiche, porque ao non ter o ovo que fai que coalle todo mellor, precisas un espesante, isto é genial. Outro espesante pode ser, se fas o leite vegetal na casa, por non andar comprando fariña do que sexa, non? De améndoa, por exemplo. Pois esta en concreto é o resto, é a pulpa de facer leite de abelá. Que agora de feito, digo, bueno, pois que fago con todo isto e con esas espinacas que me sobran? Gústame aproveitar os tempos mortos das receitas, entón vou ir facendo aquí unha masiña para facer croquetas de espinaca. En canto ao tema das especias, eso vai moito en gustos. Eu o que recomendo é varialas, para que non saiban ao final parecido todas as comidas, non? Pero, bueno, eu teño así algunhas manías miñas, como é usar, por exemplo, pois as algas en pó, por o feito de que non como peixe, bueno, pois danme un aporte que preciso. Gústame moito a noz moscada, gústame moito enganar un pouco os sentidos da xente que non é vegana, que ven a casa, pois poslle algo con un pouquiño de cúrcuma, parece tal cual que leva ovo, non é que os engane, pero bueno, como están habituados así, pois queda simpático. Neste caso, pois un pouquiño de pementa negra recén moída ou pementa branca, se non tes da negra, quedalle moi ben. Eu tamén lle vou poñer levadura nutricional, por que? Porque non uso lácteos, e o queixo vegano o industrial, agora mesmo caseiro non teño, entón o industrial non funde ben, non me parece que funda ben. En cambio, a levadura nutricional dá ese sabor a queixo que gusta tanto nas quiche e que ten que ter. Bueno, pois este é o noso mejunje, un pouco particular desta vez, acabouseme a nata, pero bueno, hai solucións para todo. Acabouseme, quero dicir, quedábame pouquiña, non? Recurrín a un leite caseiro que tiña aí, vegetal, botei un pouquiño máis de pulpa de okara, un pouquiño máis de levadura nutricional, outro día explicarei o que é para quen non saiba. E agora xa vou ir encender o forno a 180 graus, que vaya prequentando para facer o que é o cubrir a forma coa masa que metemos antes na neveira. Bueno, pois xa temos aquí a masa que reposou, xa aplastei un pouquiño. Témola que estirar. Normalmente funciona mellor se as tiras directamente no papel de forno, que de todas maneiras vas a precisalo. Eu agora collín un novo porque estou facendo o vídeo, pero sempre aproveito para varias veces o mesmo papel e tamén os mesmos garabanzos que vou usar de peso para poñer en riba da masa. Eso que escoitades de fondo son as miñas espinacas para facer a masa das croquetas. Ben, pois xa está bastante estiradiña. Non pasa nada por esta forma irregular, porque cando a poñamos aquí, todo o que sobra do borde vaise recortar para encher pois posibles ocos que queden noutros puntos, non?
O feito de poñela en riba do papel de forno é moi cómodo porque eu agora doulle a volta á forma e simplemente teño que xirala e xa me vai quedar a masa dentro da forma. De outro xeito, tería que estar raspando ya da superficie da cociña, o cal é un drama. Vale, pois aí a temos colocadiña. Agora poñemos en riba o papel que usamos antes. E xa vos digo, podes aproveitar para varias veces. E agora aquí tens que poñer algo que pese. Por exemplo, garabanzos crus ou, bueno, lentellas, así distribuídas, ben repartidiñas. E logo, pois esas tamén non é que as imos tirar de cada vez, non? Sei que hai unhas bolas de cerámica que se usan para isto, pero eu non as teño, entón recurro ao método tradicional. E despois o que si, gárdoias para a seguinte, e a seguinte, e a seguinte, hasta que non estoupan, siguen aí. Bueno, pois estuvo 20 minutos no forno, o que vai ser a base da nosa quiche. Pode estar máis branca tamén, non pasa nada. A miña estuvo igual un poquinho máis. Ollo con queimarse porque está todo quente. Pero bueno, vedes que se pode aproveitar perfectamente para outra vez tanto papel como o peso que lle puxemos en riba de garabanzos. Agora vou quitar isto e voulle meter o seu recheo. Bueno, pois así está co seu recheo. Agora vai ir outros 20 minutiños ao forno, polo menos ata que lle bote un ollo. Non está moi líquido o recheo, así que igual con 20 minutos lle chega. Se non se ten moita nata, pode ser que haxa que poñera un pouquichiño máis. Vale, pois este é o resultado final. As da tenda normalmente son máis brancas porque teñen moito queixo, moita nata, moito ovo. Pero claro, non todo o mundo quere ou pode comer eses ingredientes. Entón, esta, aínda que a vexas máis verdurosa, está realmente de morte. Non a desmoldo porque sería tremendo, caería o recheo. O que fago é cortala na mesma forma cun coitelo de punta redonda para non estragar demasiado a forma, vale? Intentar cortala con un xeitiño. E nada, pois que aproveite.